Para min a escrita é unha maneira de estar na sociedade e supoño que dende que era pequena pois entendín que necesitaba comunicarme co que me rodeaba e expresar pois aquelas cousas que me preocupaban. Foi por iso que empecé a escribir a unha idade bastante nova, pois cando tiña 6 anos xa tiña un pequeno caderno de poemas no que me gustaba ir anotando pois as miñas impresións. Na infancia pois xa me aventurei así a escribir algún pequeno relato, noveliñas, co cal pois é algo que dende sempre teño pois como un especial afecto ás palabras e á comunicación. Supoño que tamén ten moito que ver con isto o feito de que sempre fui moi boa lectora. Quero dicir que me gustaba moito ler, é algo que me inculcou a miña mai. Pois ese amor pola lectura tamén foi, creo, o inicio de querer formar parte desa comunidade que é a comunidade dos libros e da escrita. E xa, dende un punto de vista un pouco máis de persoa adulta, sí que teño que dicir que para min a escrita forma parte da miña persoa máis completa, dese afán que teño, pois, como dicía antes, por intervir socialmente nas cousas que me inquedan, nas cousas que me preocupan, e sobre todo dende un punto de vista claramente feminista, que non consiste en escribir pois manifestos, como pensa moita xente, ou panfletos, sino que consiste en entender a sociedade dunha forma crítica e en entender que as mulleres, isto está claro pois tamén no mundo da literatura, xa non só polas cifras, sino pois como se reciben as nosas obras, as expectativas que hai sobre nós, como temos unha posición social que aínda deixa moito que desexar e pola que creo que aínda compre facer moito traballo, e escribir tamén é unha maneira de intervir nesas situacións.